E atención á seguinte historia, 6.000 euros de multa por cabeza é o que se expoñen 3 mozos de Carballo por facer motocross nas dunas de Razo e Baldaio. É un espazo protexido, onde habitan especies de flora e fauna que están ademais en perigo de extinción. Praia, lagoa, marisma, xunqueira e dunas, cada un coa súa flora e fauna específicas. É o espazo natural de Razo e Baldaio, diverso e protexido por varias figuras ambientais. E, ademais, dos últimos refuxios que teñen algunhas especies case extintas. Unha das poucas praias, do 3% das praias que cría a píllera das dunas, que é unha ave que só quedan 80 parellas en Galicia, que está catalogada como vulnerable no catálogo galego de especies ameazadas. E aparte temos algunha planta tamén, un endemismo da provincia de Coruña, que se chama en latín Iberodes litoralis gallaécica, que só existe na provincia de Coruña en todo o mundo. Pois por aquí metéronse estes días 3 rapaces para facer motocross. As motos erosionan un ecosistema xa débil que medra en area, que son os ecosistemas dunares. E claro, ahora temos a pillera en plena temporada de cría. Tamén temos a Iberodes, que só está 4 meses no ano, empeza ahora a estar o seu período vegetativo. Hai conciencia para protexer este patrimonio na zona e, de feito, veciños e paseantes axiña alertaron a policía local en canto viron os mozos coas motos polas dunas. Claro, non se pode. Hai plantas, hai especies protegidas, hai paxariños cos seus niños, cos seus oviños e rómpenos. Non deberían de facelo, pero, en fin, é verdade que de vez en cando sí que veñen por aquí algúns facendo tonto. A estes colléronos, malia que nun primeiro momento tentaron fuxir. A aventura pode saírlles a 6.000 euros por cabeza. Podría ser, ou máis, dependendo se, claro, se afectan a especies ameazadas. Hai 3 anos pasou unha moto e un niño que tiña 2 ovos, pois pisou un dos ovos. E claro, se estamos a falar de afeccións a especies ameazadas, xa non sería unha multa que tenían que pagar. Eso é un delito. Por sorte, casos así son fabas contadas. Polas dunas non teño visto facer dese... A maioría foi a ruta de Razo e Baldaio, por aí pola area. Hasta a ría, xente cos cans, se cadra ven algún chavaliño cun cabaliño por aí andando. Para protexer este espazo, nin saír dos sendeiros, nin ceibar os cans, nin, por suposto, andar con vehículos a motor. Os danos poden saír caros en moitos sentidos.